Os bons resultados da campaña comercial Mercanavila promovida pola Deputación da Coruña xa fan pensar nunha segunda edición deste programa que deixou unha potente pegada económica nos concellos de menos de 20.000 habitantes. Algúns dos máis beneficiados foron Noia ou Boiro, ata onde se desplazou esta mañá a deputada provincial de Comercio para facer balance das vendas. Superou con creces as expectativas, foron máis de 16 millóns en ventas, máis de 93.000 bonos descargados, 1.080 comercios adheridos á campaña. E decir que, aínda que foi a primeira vez que a Deputación da Coruña fai unha aposta tan importante, e, por suposto, vendo o éxito coa intención de darlle continuidade, pero querendo agradecer tamén o traballo dos propios comercios que se implicaron moitísimo na campaña, que pois axudaron os clientes a descargar os bonos e que informaron a todo o mundo, a donde non chegamos nós, pois chegaban eles. Aquí a facturación en Boiro foi de 1.300.000 euros e en bonos pois foron preto de 275.000 euros. Eu creo que é unha cantidad moi considerable para un pobo como Boiro, menor de 20.000 habitantes, e, dende aquí darlle as gracias a Deputación por ese tipo de iniciativas, tamén darlle as gracias á Asociación Boirense de Empresarios que xunto co Concello estuvemos tamén dinamizando esta campaña, e, como non, en definitiva, aos comerciantes por seguir abertos, seguir apostando co sacrificio que supón manter un comercio pequeno nunha vila como Boiro, que siguen aí a pel de cañón e polo traballo que están realizando. Os propios comerciantes destacaron as vantaxes desta iniciativa, que non só dinamizou as vendas, senón que contribúe tamén a manter vivo o comercio local como un dos principais motores económicos e xeradores de emprego da vila. A propietaria de Cenor Electrodomésticos Otero, o comercio de Boiro que rexistrou máis vendas no marco deste programa, xa está agardando a súa reedición. Esperemos que esta sea a primeira de moitas campañas como esta, moitas campañas máis. É un apoio moi importante para o comercio pequeno, o comercio mediano, o comercio de proximidade, para que as tiendas sigan traballando, que a venta por internet non acabe co comercio local, que as grandes superficies tamén que nos deixen un espacio ao comercio de proximidade, o comercio mediano e o comercio máis pequeno, que iso é moi importante para dinamizar os povos.